O Partido Popular de Pontevedra deuse cita este fin de semana en Meis para apoiar a candidatura á alcaldía de Marta Lucio. Nun acto no que non faltaron algunhas das caras máis importantes da formación como Mariano Rajoy ou Ana Pastor. Os populares defenderon a ilusión, a formación e o cariño a Meis de Marta Lucio. Pero estoy aquí muy honrado por la invitación y muy orgulloso, porque yo creo en la candidata y creo que Meis necesita una alcaldesa como ella. O presidente do PP en Pontevedra, Luís López, resaltou a importancia para Meis de que Marta Lucio sexa a alcaldesa fronte ao goberno actual. E podedes elixir entre a estabilidade e o progreso dun goberno do PP ou podedes elixir polo que xa tuvestes estes 4 anos que non é máis que un goberno estancado, que o único que provoca é unha confrontación e que pouco ou nada aportou para mellorar a calidade de vida dos veciños de Meis, que é o que se lle pide a un goberno. Unha alcaldesa máis preocupada en sair nas fotos na súa calidade de presidenta da mancomunidade que de resolver os verdadeiros problemas dos seus veciños. A candidata presentouse como unha veciña máis de Meis que quere o mellor para a súa vila, apostando por un goberno centrado nos veciños e nas parroquias. Creo nunha política cercana, de proximidade á xente, capaz de chegar a todos os recunchos do teu concello, sensible ás inquedanzas sempre de maiores e de xóvenes, de homes e de mulleres, de profesionais, de autónomos, de empresarios, de colectivos culturais, deportivos e asociativos. En definitiva, creo nunha política para a xente. No acto tamén presentou o seu equipo, unha lista encabezada por representantes de todas as parroquias e variada en canto a idades e profesións. Homes e mulleres, por igual, xóvenes e non tan xóvenes como a min. Pequenos empresarios, autónomos, traballadores, profesionais da sanidade, da educación, do sector vinícola tan importante para nós aquí, e incluso tamén dese mundo da asociación cultural e deportiva. O obxectivo da candidata popular é acadar a maioría absoluta, consciente de que o BNG e o PSOE aliaranse en caso de que o necesiten.